Desde que se presente o proxecto de orzamentos para o ano 2019, En Marea quere dar dúas ideas, non? Que sirvan para afrontar ese debate, non perdernos nas miles de cifras, non? E empezamos dando unha cifra, 2.078 millóns de euros. Iso é o recorte que sufriron os orzamentos da Xunta de Galicia dende o ano 2009 ao ano 2018, perdón. E no ano 2018, a Xunta de Galicia dispuso de 2.078 millóns de euros menos dos que tiña no ano 2009 en termos reais. Nos a eso lle chamamos unha década de axuste permanente, de recorte continuado, con efectos demoledores sobre o benestar da ciudadanía, porque, en termos reais, hai que retroceder ata o ano 2004 para atopar unha cifra tan baixa como a do ano 2018. 2.078 millóns de euros menos para políticas sociais, para servizos públicos, para investimento, para capitalización do país. Iso supón un 18% menos de recursos, expresado en outra forma de dar a cifra. A Xunta deixou de xestionar un de cada 5 euros dos que dispuso no ano 2008. Non é a economía, non foi a recesión, foi a ideoloxía, porque hoxe temos o mesmo nivel de PIB que no ano 2008, aínda superior, pero temos menos recursos públicos para financiar políticas sociais e investimento que capitalicen o noso país. Non foi a crise, foi a ideoloxía, foi o ataque neoliberal contra o Estado de benestar, contra o sector público, facendo máis pequeno, reducindo a súa presencia na economía e na vida. Unha cifra o demostra, no ano 2009 a Xunta xestionaba a través do orzamento o 18,5% do PIB de Galicia, no ano 2018 esa cifra é de tan só o 15%. Por lo tanto, 3,5 puntos menos de riqueza xestionada para o ben común, porque se desplaza cara aos beneficios empresariais, as lendas ao capital, etc. Unha cifra que se debe desglosar para facer unha cartografía dos recortes, porque un di 2.078 millóns de euros menos, e pode parecer, bueno, pero iso que significa? Iso significa que deixamos que cada ano se gastan en infraestructuras 556 millóns de euros menos que no ano 2008. Que cada ano en educación gastamos 481 millóns de euros menos que no ano 2008. Que en sanidade o recorte é de 402 millóns de euros. Que no sector primario, no que Feijóo fala da legislatura do rural, cada ano se gastan 295 millóns de euros menos. Que en vivenda, e aí está unha parte da explicación da enorme dificultade que ten a ciudadanía para acceder a unha vivenda, xa non en propiedade, sino en aluguer, que en vivenda o recorte foi de 216 millóns de euros, que cada ano nos gastamos 216 millóns de euros menos que no ano 2008. Que en emprego o recorte é de 196 millóns de euros e que en cultura recortou o goberno 136 millóns de euros. Isto é a distribución por funcións dese brutal recorte, que en termos de capítulos de gasto ten dous componentes fundamentais, personal e investimento. En personal, a Xunta gasta hoxe 500 millóns de euros menos en termos reais que no ano 2008. E iso que é? Pois iso é menos emprego público e, polo tanto, recortes de personal en sanidade, en educación, etc., e peores salarios e peores condicións de traballo para os e as empregadas públicas. E a gran variable de axuste que foi o investimento. Aquí a cifra é demoledora. Cada ano, en 2018, gastamos 1.300 millóns de euros menos en investimento que no ano 2008. 1.300 millóns de euros menos, non? E iso supón o práctico abandono de investimento en infraestructuras, pero tamén de investimento en sanidade, en educación, en políticas sociais, etc.
Ben, este é o balance demoledor do goberno Feijóo, 2.078 millóns de euros menos de gasto público despois de 9 anos gobernando. Eso ten que ver ca ideoloxía do goberno, que quere reducir o público en beneficio do privado, e ten que ver co brutal debalo dos ingresos públicos. E aquí introducimos o segundo elemento que ten que ver ca negociación en torno á modificación do sistema de financiamento autonómico. Nos queremos recuperar este nivel de gasto, necesitamos volver a ter servizos públicos de calidade e protección social de bon nivel e investimento, e para iso necesitamos recursos, e esos recursos teñen que vir dunha reforma do modelo de financiamento autonómico. Unha reforma que pasa por aumentar a suficiencia do sistema. Nos queremos 2.078 millóns de euros máis, polo tanto, suficiencia do sistema, e tamén que mellore a capacidade de autogoberno sobre a forma de obter os ingresos e a forma tamén de gastalos. Reformar o modelo de financiamento autonómico, que é unha das demandas claves que fai En Marea no que nos denominamos a Senda Galega do Cambio. E vai ser un elemento de debate central co goberno do Partido Socialista no proceso de negociación para un acordo que sustente os orzamentos xerais do Estado para o ano 2019. Modificar o sistema de financiamento autonómico para conseguir unha suficiencia do sistema e unha maior soberanía do noso país na xestión desos recursos, que vai ser, volvo a dicilo, un dos elementos que mañán martes lle presentaremos ao goberno no proceso de debate que ten bilateral, que ten En Marea, non o Grupo Confederal, sino En Marea, co goberno do Estado. Sobre estas ideas, Luís Villares ten a palabra agora. Moitas grazas, bons días. Onte Feijóo daba nun medio de comunicación unha entrevista de 2 páxinas e nesas 2 páxinas non había ningún rastro de reivindicación, nin política, nin económica, nin social de ningún tipo. E iso que agora mesmo tería o máis fácil, incluso para facer unha reivindicación fronte ao goberno do Estado. Decía estar traballando para outra década, a década prodixiosa debe de ser, non? Recomendábamoslle mellor a Feijóo que traballase para o presente, porque é no presente onde se poñen as bases do futuro. E mentras el non traballa no presente, 8.000 galegas e galegos somos menos cada ano no país, sen contar os miles de mozos e mozas que teñen que emigrar porque non ven futuro, porque este presidente e este Partido Popular lles negaron futuro na súa propia terra. Unha situación política que non se vai arranxar nin ca chegada de máis turistas, porque non podemos vivir, e o país non pode vivir arredor dos bocadillos que se vendan no Camiño de Santiago, nin tampouco nos turistas que veñan polo AVE. Necesitamos vertebrar o país para o presente e para o futuro. Tamén cando o presidente se pregunta polo que importa, se pregunta pola sanidade, a culpa sei cae dos profesionais, como se non fose culpa da Xunta de Galicia que non haxa personal sanitario en urxencias, en centros médicos como o da Estrada. É responsabilidade do goberno, claro que hai, negada polo presidente da Xunta, que exerce de escapista cada vez que ten a súa oportunidade. O que pasa é que as responsabilidades non poden fuxir del, perségueno como a súa propia sombra, igual que a sombra dos recortes. Tamén cando se pregunta por emprego, contesta que eso non vai con el, porque non ten competencia. Debe ser por eso polo que o ano pasado deixou aproximadamente 70 millóns de euros sin gastar en políticas activas de emprego da Xunta de Galicia, porque non sentía o tema como propio. Miren, dá a sensación de que Núñez Feijóo está canso de ser presidente da Xunta de Galicia, de que está canso de facer o que realmente non fixo nestes últimos 2 anos, que serve os intereses do seu país, como se o que está pasando en Galicia non fose cousa súa. O tema do financiamento non é un tema diferente a todos os demais. No tema do financiamento vimos como hai escasas semanas buscaba unha foto que para nós é absolutamente incomprensible con outros presidentes de outras comunidades autónomas como se fósemos unha comunidade autónoma de segunda división esmolando única e exclusivamente porque se perdemos poboación, porque as nosas aldeas quedan abandonadas. Nós non cremos nese tipo de discurso. Nós non cremos en que haxa que xuntarse
Cando un se xunta con outros ten que ver para que se xunta, con que obxectivo, non é tanto con quen, sino para que. E por eso, en primeiro lugar, lle exiximos a Núñez Feijóo que compareza ele, ou polo menos que compareza o conselleiro de Economía a explicar, Economía e Facenda, o de Facenda, para explicar que foi o que foron facer a esa xuntanza, da que, por certo, se dan máis explicacións fora de Galicia que na propia Galicia. Nós non queremos acordos de segunda. Nós pensamos que un país como o noso, recoñecido como nacionalidade histórica, ten que estar á altura desa condición e, polo tanto, non debe de pedir, debe de exixir, non debe de esmolar, debe de exixir aquilo que lle corresponde, un trato financeiro xusto, porque necesitamos, en primeiro lugar, non resignarnos fronte a unha situación na que a xente nova non ve futuro e ten que emigrar, porque estamos fartas, e estamos fartos, de que nos hableen a final de mes aos que son traballadores e traballadoras autónomas, aqueles que traballan e non salen de pobres, aqueles que non poden traballar, que nos condenen a non ter futuro. De eso todo é do que se fala cando se fala de financiamento autonómico. Donde vai eso? Donde foi eso nesa foto que se foi sacar Feijóo fai 2 semanas a Zaragoza? En ningún sitio. Onde vai a reivindicación para que non nos hableen co IBI? Onde vai a reivindicación para que non teñamos que andar pasando apuros para chegar a fin de mes como pasa o 25% das familias galegas? Donde está Feijóo? Nas berzas. Ben, onde hai que estar? Hai que estar neste momento onde se toman decisións exixindo e establecendo cales son os nosos intereses onde se toman decisións. Por iso, como dixo Manuel Lago, desde Marea estamos empeñados en ir para diante ca Axenda Galega do Cambio e por iso mañán terá lugar unha reunión bilateral entre Marea e o Partido Socialista para expoñer as bases do sistema de financiamento que nos consideramos xusto, un sistema que se alicerza en 3 partes fundamentais: a necesidade de avanzar cara a soberanía fiscal, cara a responsabilizarnos das nosas propias capacidades tributarias, en segundo lugar, da suficiencia de recursos para poder atender dereitos fundamentais. Non pode ser que practiquemos políticas de recortes, primeiro por ideoloxía e en segundo lugar porque non teñamos recursos para satisfacer dereitos que nos demanda legítimamente a cidadanía, e en terceiro lugar, baseado na cooperación, porque o problema de recursos é saber buscalos onde están. Existe riqueza, xa se demostrou no plano de PIB que existe xa a mesma riqueza que antes da recesión económica. Pois ben, esa riqueza debe de servir para redistribuir renta, debe de valer para garantizar dereitos. Por eso reclamábamos eses 3,5 puntos de diferencial nos orzamentos que parecen desaparecidos. Por eso nos reclamamos esa Axenda Galega do Cambio, farémola valer mañán e nos preguntamos onde está, onde estuvo durante todo este tempo Feijóo facendo valer exactamente esas mesmas cuestións diante de quen ten ahora mesmo responsabilidades, que é neste caso o Partido Socialista, o Goberno actual de España, e anteriormente o Goberno de Mariano Rajoy, onde el non se lle viu porque a única actitude que tiña era aquela absolutamente mansa. Isto parecenos que ten que marcar a actualidade política, está marcando de facto, porque os orzamentos están xa empezándose a súa preparación, ainda non foron presentados á Cámara, pero se está debatendo sobre eles e nós queremos que isto forme parte do debate xa desde este mesmo momento. Isto é o principal que teña que comentarlles en relación á política galega. Hai outro aspecto que ten que ver ca política galega máis centrado na área metropolitana de Vigo, pero que pensamos que é tamén igualmente importante. Falamos unha vez máis da frivolización con a que algúns queren tratar un tema tan importante como é a seguridade dos vigueses e das viguesas. Abel Caballero parece que confunde Vigo co seu en Vigo. Debe ser que non ten luces suficientes para distinguir unha cousa de outra. Pois é moi importante facelo, porque cando falamos de investigar que pasou no Marisquiño, falamos da seguridade dos vigueses e das viguesas. E o que ningún alcalde ten dereito a facer é negarlle aos seus cidadáns e cidadás o coñecemento da verdade. Seguramente, se houvese unha comisión de investigación no Concello de Vigo, pois ao mellor non facía falta promover outros ámbitos de investigación institucional. Como non a hai, é polo que temos que buscar outras vías de coñecer a verdade. Teñan por seguro que desde Marea hemos de facer todo o que teñamos que facer para facer que os cidadáns e cidadás de Vigo se sintan máis seguros. Esa seguridade que non lles pode proporcionar o seu alcalde, porque se nega a investigar, seguramente porque teña algo que ocultar, porque se non o tuvese sería o primeiro en ter interese en botar luz sobre este asunto, seremos nós os que garanticemos que se coñece a verdade hasta o final. E todo isto cunha sola finalidade, que todos os vigueses e viguesas, incluído o alcalde, podan pasear pola cidade en condicións de maior seguridade sen ter que se preocupar por que pasa baixo os seus propios pés. Se queren formular alguna cuestión.
A pregunta que ten que responder o alcalde de Vigo é por que non hai unha comisión de investigación no Concello de Vigo. Abel Caballero tal vez non se enterou de que os tempos están cambiando e que, polo tanto, é necesario cooperar e entre as forzas políticas que queremos un cambio político no noso país estamos cooperando en vías de coñecer a verdade naquelo no que a xente lle importa. Os tres partidos políticos, incluído o Partido Socialista, chegamos a un acordo para investigar que pasara cos recortes da sanidade que estaban matando a xente. Ben, porque sabemos que no que a xente lle importa hai que se poñer de acordo. Nós non entendemos por que a Abel Caballero se sale dese acordo do que a xente lle importa. Usted pensa que os vigueses e as vigueses non teñen interese en coñecer que pasou ali para que non se volva a repetir? Pois claro que teñen interese. O único que non ten interese en investigar é Abel Caballero e deberá de dar moitas explicacións e se non o fai agora vai no ter que facer máis adiante e casi recomendamos que faga agora que é cando todo o mundo xa o está demandando. Abel Caballero ten aquí un referente, creo que se chama Partido Socialista, ao que pode remitir as cartas que desexe para que o Partido Socialista impulse as comisións que teña por conveniente. Eu supoño que preferirá utilizar a vía interna do seu partido antes que vir os demais a pedirnos cousas. Nos, desde logo, unha vez que o Partido Socialista faga propostas nesa liña, estaremos encantados de sentarnos con eles a debatelas. Desde Marea sempre encontrarán as portas abertas para a procura da verdade para que feitos que pasaron e que non se debe repetir, non se va a repetir. Hai que aprender do pasado. Decímolo en sanidade, dixémolo cos lumes e decímolo con Marisquiño. E, polo tanto, estamos dispostos a falar de todas as demais cousas. O normal sería que Caballero utilizase as canles internas do seu partido para facer chegar iso ao Parlamento. É certo que nos chegou unha carta e nos resultou sorprendente. Nos resultou sorprendente porque o normal sería que chegase vía conducto ao Partido Socialista. Pero eu respeto as dinámicas internas dos partidos e, polo tanto, non me vou meter en facer consideracións de por que non o manda a nos como en Marea e non lle manda ao Partido Socialista. Ben, pois o mesmo que acabo de decir en relación ao Partido Socialista e que respeto as súas dinámicas internas, respeto tamén as dinámicas internas de Podemos. Por iso farei o mesmo que fixo Pablo Iglesias, con total elegancia, me manterei na máis estricta das neutralidades, desexándolles aos compañeros e compañeras de Podemos unha boa conclusión do seu proceso interno. Será, en todo caso, para en Marea un placer contar co novo interlocutor ou interlocutora que les mesmos decidan. Eu creo que para poder dirixir unha organización é necesario coñecer o lugar onde esa organización ten implantación, onde esa organización realiza a súa acción política. Creo que Galena Vescansa é de Santiago, hasta onde os vi. Santiago creo que é a capital de Galicia tamén, polo tanto, iso é algo que deberán decidir os compañeros e compañeras de Podemos. Permítanme manterme nesa posición de estricta neutralidade.